Cardos. Vacío. Ah. Cara. A ver. Vale, vale. Escoitadesme agora? Escoitadesme? Acabo de ver agora mismo un mensaxe de que tiña mal configurado a entrada do micrófono. A ver se agora vai todo ben. Escoitades agora ben todos? Escoitades ben? A ver se me confirmades xa volvo a confirmar todo o que estaba comentando agora. Vale, perfecto. Pois viña a comentar que as charlas comezámolas fai 2 semanas cunha charla que falaba sobre a familia Betulaceae. Nesa charla a estrutura que iba a desenvolverse era unha estrutura un poquinho diferente do que... Hola, boas tardes. Era unha estrutura un poquinho diferente do que ven sendo a última charla que fixemos. Justamente o que fixemos nesa charla debido a incompatibilidades, debido a problemas de comunicación, foi emitir un vídeo que tiñamos pregrabado e despois consultar todas as vosas consultas. Justamente nesta charla o que imos intentar facer é exactamente o mesmo, xa que a persoa que ten que fixo justamente esta charla non puido estar agora mesmo connosco. De todos os xeitos, calquera dúbida que vos surda, estarei eu aquí en susto, estarei, como acabades de ver, moito máis preto co chat para poder facervos as respostas en calquer instante. Esperamos agora uns minutiños, porque agora mesmo xa está. Esperamos agora uns minutiños para comezar a emisión. Esa comezamos con toda esta conferencia sobre as plantas tamén sinten, que adoita ser un tema un pouquiño máis menos comentados. Xa vimos agora, vale? Todo ben. E agora xa vos deixo co vídeo que preparou justamente Hugo para facervos chegar esta conferencia. Vale. Vémonos justamente despois da charla e xa resolvemos todas as vosas consultas.
Que tal? Moi boas a todos. Como podedes ver, se toca falar un pouquiño do que sinten as plantas, entre comiñas. Traducido, isto quere dicir que imos falar un pouco sobre como reaccionan os diferentes estímulos do medio que as rodea. Tamén imos falar un pouquiño dos diferentes idiomas que falan entre elas. Imos descubrir que as plantas teñen a capacidade de transmitir certos mensaxes a outros individuos próximos para que respondan de modo conxunto fronte a unha amenaza común ou a unha conveniencia dunha única planta, non? Así que nada, imos aló. Como podedes imaginar, para falar destos temas temos que falar un pouquiño sobre fisioloxía vegetal, en especial dos tecidos que compoñen os seres vivos. Podemos ver aquí na lista da esquerda os diferentes texidos vegetais. Temos texidos meristemáticos, texidos parenquimáticos, tecidos protectores, tecidos de sostén ou tecidos conductores. E espalladas pola diapositiva adiante temos pois diferentes funcións que cumpren estes tecidos, non? Temos o transporte de auga e de nutrientes, que non deixa de ser un sistema pois semellante ao dos animais que as súas veas e arterias, para distribuir as sustancias nutricias e auga por todo o corpo da planta. Temos os sistemas de captación de luz, cos seus cloroplastos para xerar a fotosíntese. Temos os sistemas de intercambio gaseoso, que, como sabemos, pois as plantas transpiran e precisan un intercambio de gases co medio continuo, pois a captación de oxígeno e liberación de CO2 e viceversa, que as plantas son capaces de revertir a fotosíntese na súa fase oscura, poderíamos dicir, non? Os tecidos que constitúen a cortiza, a capa máis externa dos vegetais e a principal liña de defensa co medio, non? Os tecidos impermeabilizantes, que son os que se encargan de evitar que as sustancias saian das células e a súa vez que entren en exceso dende fora de elas, para que o seu metabolismo funcione correctamente. E a hora de falar da capacidade de recibir os estímulos do medio, teríamos que falar dun sistema moi particular que é o sistema nervioso, os tecidos nerviosos, que están presentes nos animais e que son os que se encargan pois de recibir eses estímulos e mandalos ao cerebro para que sexan interpretados. Como todos sabemos, o sistema nervioso dos animais está formado por neuronas, células moi especializadas en a transmisión de sustancias químicas entre elas, para dotar o cerebro da información precisa para reaccionar fronte ao estímulo que estamos a enfrentar. Como sabemos, este intercambio de sustancias químicas entre as diferentes neuronas xera un pequeno potencial eléctrico, xera unha pequena diferencia de voltaxe entre as distintas células, o que xera que haxa como un pequeno impulso eléctrico que viaxa dende a primeira neurona estimulada ata a última que se atopa no cerebro para pois transmitir esta información. Pois deste xeito, se tocamos unha superficie quente, as nosas primeiras neuronas receptoras van detectar esta sinal, este aumento de temperatura que pode ser perxudicial para nós, enviar a sinal eléctrica ata o noso cerebro e este vai a interpretar pois como a que estamos a tocar unha superficie quente que debemos retirar a man en consecuencia, non? No caso das plantas, pois non temos un sistema nervioso desenvolto nin nada semellante, non temos neuronas de ningún tipo, pero sí que son capaces de reaccionar fronte a estímulos mecánicos, fronte a agresións directas que se provoquen sobre o corpo da planta, e tamén teñen capacidade de reacción fronte a estímulos químicos, fronte ás diferentes sustancias que poidan ser perxudiciais ou nocivas para a planta, e de como se adaptan ante elas fronte ás súas concentracións ou presencia ou ausencia. O que sí que son capaces de facer as plantas é de transmitir información polo seu corpo en base a pequenos impulsos eléctricos, en base a pequenos diferencias eléctricas entre células. Dito de novo, non teñen ningún tecido específico para comunicar estas sinais eléctricas, simplemente viaxan ao longo das súas células, ao longo do seu corpo, ata chegar pois dun punto a outro para emitir a mensaxe, o punto que máis lle convén á planta.
tecido obxectivo do estímulo. Nada, algunhas das reaccións que poden provocar as plantas pois son algunhas das máis coñecidas, mellor dito, son estas que temos aquí na pantalla. Por un lado temos a mimosa sensitiva, que xa o seu epíteto específico di moito, non? O de sensitiva, que cando a rozamos, cando a tocamos co dedo, unha das súas follas, esta pecharase ao medio. Se nos fixamos na fotografía, vemos unha folla aberta, composta por múltiples foliolos, é unha folla composta, e se nos fixamos ao lado dela, temos varias follas que están como pregadas á metade. Vemos un pequeno filamento de cor verde, que é unha folla exactamente igual ás outras dúas que temos despregadas, pero que xa as deberon tocar e se pecharon ao medio. Isto non deixa de ser unha reacción defensiva. Fronte a unha agresión mecánica, a folla péchase á metade e simplemente prepárase fronte a un posible deterioro ou unha posible agresión maior que lle poidan provocar. E outra das reaccións máis coñecidas é a que temos en baixo, a da Venus atrapamoscas, a Dionaea muscipula, que, como sabemos, pois se cae un becho nestas bocas tan características que ten, pecharánse automáticamente non para defenderse, senón para emitir unha serie de sustancias digestivas, enzimas digestivas, no interior desta boca, que poidan prácticamente disolver o becho que conteñen, só deixan as partes máis duras, e nutrirse pois dos seus restos, da súa carne. Como sabemos, no interior das bocas da Dionaea hai unha serie de peliños, hai 6, 3 e 3 en cada lado da boca, poderíamos dicir, que reaccionan fronte ao toque mecánico que lle fai o becho. Se o bechiño toca 2 veces consecutivas un dos pelos, a boca pecharase, porque as células as que está conectadas este peliño, este cilio sensitivo, provocarán unha diferencia química semellante a das neuronas, que producirá un pequeno impulso eléctrico e provocará que as células no seu conxunto reaccionen cambiando a súa osmose, a capacidade osmótica neste caso, e pechen os dous lados da boca. Provoca unha pequena diferenza de presión. Ben, pois vistos estes estímulos mecánicos, estes dous estímulos mecánicos tan coñecidos, toca falar un pouquiño pois de outro tipo de estímulos que poden recibir as plantas, que soen ser os estímulos químicos. Como habíamos antes, pois diferenzas na concentración de auga, de nutrientes ou de outros factores que influen no seu crecemento. Como podemos ver, imos falar un pouco de hormonas vegetais. Para comenzar por algún lado, unha hormona non deixa de ser unha sustancia específica que actúa a modo de mensaxeira dentro do corpo dun ser vivo. Que quere dicir isto? Que é xerada nalgún punto, viaxa ata chegar a outro, e neste último punto xera un cambio, provoca que comece a funcionar de outro xeito, producindo pois unha sustancia que non se producía nese momento, provocando pois outra sinal que vai afectar a outro lugar para que responda en consecuencia. En definitiva, que é unha sustancia mensaxeira e reactiva fronte a un estímulo do medio que vai provocar un cambio no corpo do ser vivo. Por exemplo, nós, se comemos azúcar, pois produciremos máis insulina, que é a hormona encargada de dicirlle ao noso corpo que teña unha maior capacidade de degradación do azúcar que estamos a inxerir. Como podemos ver na imaxe da esquerda, no reino dos animais hai diversos órganos específicos para a xeración de diferentes hormonas. Cada un deles vai xerar unha sustancia concreta que vai influir dun modo concreto no crecemento do ser vivo. Isto pois non ocorre nas plantas. Imos ver que as hormonas vegetais teñen a capacidade de medrar en diversas partes da planta e viaxar ata outras. De igual xeito que nos animais, que teñen pois múltiples hormonas, as múltiples hormonas vegetais son capaces de complementarse ou
de ser antagónicas entre sí. Que quere dicir isto? Que pode haber varias hormonas que cumpran unha función semellante, que non igual, e varias hormonas que sexan antagónicas entre sí. O que quere dicir que cando unha está funcionando, a outra polo xeral non o vai a estar porque a súa función é provocar a reacción contraria da anterior. Non poden estar as dúas á vez porque se provocarían comportamentos cruzados, antagónicos, que non terían ningún sentido. Por exemplo, pois producir insulina cando non estamos a comer ningún azúcar. Nas plantas, como dicíamos, non hai ningunha estructura específica encargada de xerar este tipo de hormonas, pero sí que imos ver que tenden a xerarse nalgúns sitios antes que noutros. Imos aló. Aquí temos as hormonas das que imos falar, as diferentes sustancias capaces de xerarse por medio da propia planta para reaccionar fronte aos diferentes estímulos do medio. E como podemos ver, temos un pouco as estructuras de onde sae ou onde se orixina cada unha delas. Podemos ver que o ácido abscísico sae fundamentalmente das follas da planta, as auxinas e as giberelinas saen fundamentalmente das xemas da planta, das estructuras onde van medrar as polas e as follas a súa vez, non? Destes pequenos botonciños que están nos talos principais. O etileno vai sair fundamentalmente dos talos da planta e as citoquininas soen estar xeradas na raíz. Como vos dicía, estes soen ser os sitios onde se producen en maior medida, pero poden estar xerados en calqueira célula da planta. Todas poderían funcionar por igual neste caso. Ben, pois comezando a falar de algunhas destas sustancias e de xeito específico, comezamos polo ácido abscísico, polo ABA. Esta sustancia, esta hormona vegetal, está xerada nos cloroplastos, nas estructuras celulares encargadas de realizar a fotosíntese da planta, polo que podemos deducir que esta hormona se xera nas partes verdes. A función que cumple esta sustancia é a de dormir as sementes ata que o medio que a rodea non está nas condicións óptimas para a súa xerminación. Polo tanto, poderíamos dicir que é unha hormona encargada de regular a xerminación das sementes cando está presente. Que quere dicir isto? Que o aumento da concentración de ácido abscísico dentro da semente provoca que ésta se deshidrate ata que a auga do medio chegue a concentración suficiente para que se rehidrate e sexa posible a súa xerminación. Como podemos deducir, polo tanto, é unha hormona reactiva fronte á concentración de auga, que a súa vez depende pois da radiación que lle chega á planta e da temperatura, que ambos os dous factores son os responsables dunha maior ou menor evapotranspiración, dunha maior pérdida de auga por parte da planta. Dun xeito semellante do que funcionan nas sementes, dormíndoas ata que non están as condicións axeitadas no medio, actúan nos ápices, nas xemas apicais das plantas, nestas estructuras que temos na terminación de algunhas polas. Tamén dúrmeas o tempo suficiente para que o medio este nas mellores condicións para a súa xerminación. Continuando, pois temos o etileno, unha sustancia moi peculiar porque non é líquida como as demais, senón que é un gas. Que quere dicir isto? Que pode ser transmitido dunha planta a outra, e xa imos ver máis tarde que ten unha importancia pois moi relevante, e ademais é unha sustancia fundamental na maduración dos froitos das plantas. É a sustancia encargada de que tanto os froitos como as follas da árbore se desprendan dela cando xa están no seu estado óptimo de maduración ou ben moi envellecidas no caso das follas. Como podemos ver, temos unha folla pois amarelenta nesta fotografía que en breve
desconectarase da árbore, caerá ao chan para que a árbore, para que a planta non consuma máis enerxía da precisa nela, en manter unha estrutura que xa está envellecida ou que xa está morta. O mesmo ocorre cas pragas. Imaginemos que algún becho comeza a comer estas follas, é unha folla deteriorada, moi deteriorada, da que a árbore pois xa non pode facerse cargo porque está a supor unha perda enerxética maior cun beneficio. Está toda chea de buratos, xa non vai facer a fotosíntese correctamente dende ela, polo tanto, o etileno novamente volve a actuar dicíndolle á árbore que esta folla pois xa non está en bo estado e que pode desprenderse dela, pode apodrecer e caerse. E ademais teño aquí unha fotografía desta mazá e desta laranxa porque o etileno está moi presente nos froitos das árbores. Moitos dos froitos son capaces de que cando chegan ao seu tamaño óptimo na árbore desprenderse dela e seguir madurando no chan sin estar conectados á árbore. En cambio, outros froitos non, e isto se debe á súa capacidade de xeración de etileno. As mazás e tantísimos outros froitos como as peras, os plátanos e moitísimos froitos moi coñecidos poden sacarse da árbore, poden ser extraídos dela e poden seguir madurando alá onde os poñamos. Como xa sabemos, pois mercamos mazás algo verdes e co paso do tempo pois endulzanse e maduran máis na nosa casa, non? Se as mantemos no entorno axeitado. Obviamente todo isto antes de apodrecer, de facerse totalmente inservibles. Pero este proceso de maduración non ocorre con outros froitos como as laranxas ou as uvas ou as piñas, por exemplo. Nos, se collemos un racimo de uvas verde da parra e o levamos para casa, non vai madurar por moito que o teñamos pois no noso froiteiro ou na neveira. Vanse manter as uvas verdes e non vai aumentar moito a súa concentración de azúcar e podrecerán, nunca van a estar nun estado óptimo de consumición. Algo semellante pois ocorre cas laranxas ou con tantos outros froitos. Non conteñen a suficiente cantidade de etileno nin a capacidade de xeralo por eles mesmos para acabar de madurar cando non están conectadas á árbore. Ademais, o etileno é o responsable do crecemento ou da xeración de defensas ao longo do tronco ou das estruturas verticais das plantas. Engrosas, tende a facelas máis grosas para protexerse do medio, non? E por outro lado, temos a outra hormona que é capaz de enlongar as plantas, que son as auxinas. Son as responsables fundamentais de que as plantas gañen en altura máis que en grosor. Como podemos deducir, é unha sustancia originada fundamentalmente nas xemas apicais, nos xermolos onde se van xerar pois, as novas follas ou as novas polas que están na punta das estructuras da planta. Aí vanse concentrar moitas auxinas para que a pola medre en longitude e non xere polas a súa vez, senón que se centre en tirar para adiante. Que quere dicir isto? Que se nos collemos as xemas apicais das plantas e as podamos, polo xeral estamos a rebaixar a concentración de auxinas da planta e imos provocar que xere máis polas laterais que polas apicais. Non vai crecer tanto en altura, senón en anchura, podríamos dicir un crecemento máis horizontal que vertical. A que é reactiva fundamentalmente a auxina? Pois a concentración de auga. Cando ten unha concentración de auga axeitada no medio, a auxina vai actuar e vai provocar este crecemento. Se non detecta a cantidade axeitada de auga, non actuará en ningún caso. Estará máis en segundo plano. E por outra banda temos as giberelinas, que como podedes ver nestes racimos de uvas, pois cumpren tamén un papel bastante importante na maduración dos froitos e sobre todo no tamaño que estes acadan. Moitas veces, sobre todo na industria vitícola, na industria de produción do viño,
Estas hormonas son empregadas para que os froitos acadeen un maior tamaño e, polo tanto, pois tamén poidan guardar unha maior cantidade de mosto. Mesmo ás veces tenden a perder un pouco de sabor ou non teñen tanta concentración de azúcares como outros racimos ou outras uvas sen tratar. En xeral, as giberelinas, aparte desta capacidade de facer madurar os froitos, son un dos principais factores de control do crecemento xeral das plantas. Que quere dicir isto? Que as imos atopar sobre todo en unha alta concentración nos pequenos brotes, nos brotes máis xoves das plantas, nas pequeñas poliñas ou follas que están recén saindo dela, ou na semente nada máis comeza a xerminar a planta. Aí imos ter unha alta concentración de giberelinas que van a axudar a que medre axeitadamente tanto longitudinal como horizontalmente. Son un pouco pois o control xeral do seu crecemento, non? E logo temos as citoquininas, que son pois case o contrario das auxinas. Dicíamos que o etanol ten a capacidade de facer medrar de xeito horizontal as plantas para preparalas, digamos, para engrosalas e defendelas do medio, mentres que as citoquininas o que fan é xerar polas horizontais nas plantas. Tiñamos as auxinas que xeraban o estiramento apical das polas, dos extremos terminais da planta, e as citoquininas o que van facer é que as polas longitudinais, as que están dispostas todo ao longo do seu tallo, medren denlle unha maior densidade de copa, por exemplo, se é un árbore ou unha planta pois cunha gran cantidade de follas. Tamén actúan un pouco á contra do etanol. Dicíamos que o etanol é o responsable de soltar os froitos ou as follas maduras da árbore, e as citoquininas, pola contra, son as responsables de manter as follas e os froitos enganchados á árbore ata que non están no seu estado óptimo de maduración. Ten un comportamento antagónico fronte ás outras sustancias que mirábamos ata agora. E nada, como estas sustancias son capaces de viaxar entre plantas, como podemos transmitilas e que haxa unha resposta conxunta entre varios exemplares diferentes? Pois fundamentalmente temos un par de tipos de interaccións e un par de xeitos de comunicación entre plantas. Agora os imos ver. Por un lado, temos as sustancias alelopáticas, que están emitidas por unha planta para deteriorar os exemplares da súa contorna e poder gañar a maior cantidade de nutrientes posible pois do chan que a sustenta, evitando a competitividade con outras plantas e quedándose pois ela sola e o máis a gusto posible no seu entorno, non? Polo tanto, estas sustancias alelopáticas van a ir en contra do crecemento de outras plantas na contorna da planta emisora. E por outro lado, temos outro tipo de sustancias que actúan a favor da comunidade, equilibrando o crecemento entre as árbores. Son, pois, sobre todo o etileno que mirábamos antes, que é unha sustancia defensiva que vai protexer a planta e as plantas da contorna cando hai algunha amenaza, pois sobre todo de carácter mecánico, como unha praga ou unha serie de bechos que vayan a comer as súas follas. Que pasa? Que a planta número 1, neste caso, ve que chega o becho a ela, comeza a comela, comeza a deteriorala, e o etileno, ao ser un gas, comeza a liberarse tanto pola propia planta no seu interior en forma molecular, como polo medio que a rodea. Este etileno que é liberado ao medio vai chegar a outras plantas da contorna que o van recibir a súa vez. Entón, estas plantas da contorna xa van saber que algo está ocorrendo, que hai un becho comendo unha planta da súa mesma especie, polo xeral veciña, e van comezar a xerar máis etileno elas mesmas e máis sustancias defensivas para prepararse ante a chegada desta posible praga, deste posible becho, o seu corpo, a súa propia estructura. Estáse incluso a estudiar agora mesmo que imaginademos que está un pulgón a comer a unha planta, pois o etileno ou outras sustancias comezan a liberarse dela, chegan a outra planta semellante, preto desta, non? E esta planta, a planta receptora, o que fai é pois que as súas flores comecen a emitir pois moitísimas sustancias aromáticas, moitísimo cheiro,
co obxectivo de atraer a outros insectos ou a outros seres que se veñan comer os que están provocando a praga, os que están a provocar o verdadeiro dano sobre a especie, sobre a planta original, vaya. Que quere dicir isto? Que unha hormona está a provocar unha situación de defensa noutra planta que vai xerar unha nova sustancia encargada de atraer animais para que se coman pois os causantes dos danos, non? É moi curioso. Poderíamos dicir que teríamos os pulgóns coméndose a unha planta e, por outro lado, outra planta provocando cheiros ou determinadas sustancias para atraer, por exemplo, as mariquitiñas que se comen os pulgóns. É un comportamento que agora mesmo se está a estudiar pois moitísimo. E por outro lado, os principais canles de comunicación entre plantas a escala global son as micorrizas, son os fungos, que provocan pois unha unión simbiótica entre as raíces das plantas de todas as da súa contorna. Poderíamos dicir que hoxe en día prácticamente non existe ningún vegetal que non teña micorrizas propias, pois máis aló mellor de algunhas algas do mar ou de algúns vegetais que medren en ambientes moi extremos, pero prácticamente todas as plantas terrestres sempre van ter algún fungo asociado ás súas raíces. Por que? Porque esta unión simbiótica é moi beneficiosa para ambas as dúas especies. Que fai a micorriza? Pois digamos que é unha especie de prolongación das raíces da planta. Vai ser a responsable de que o fungo chegue a lugares onde a raíz non podía absorber os nutrientes deste sitio. De modo que viaxen polo micelio do fungo, cheguen á raíz e a raíz poida absorbelos a súa vez. Do mesmo xeito, o fungo, xa que está asociado ás raíces da árbore, obtén outras sustancias nutritivas dela, non? É unha relación simbiótica, a árbore lle proporciona algo ao fungo e o fungo lle proporciona algo á árbore. Ademais desta relación de nutrientes, de intercambio de nutrientes, o fungo dalle protección ás raíces da planta. O ser unha pequena membrana, un ser vivo que cobre as raíces da planta polo xeral, ou ás veces introduce un pouco nelas, pero fai unha especie de coraza protectora ao redor das raíces, pois quedan máis defendidas pois fronte químicos ou impactos mecánicos que cheguen á raíz. Fai unha especie pois de armadura protectora. Que pasa ca comunicación entre plantas? Pois imaginemos que hai un fungo que enganchouse as raíces dunha árbore e doutra que ten próxima. As micorrizas teñen unha alta capacidade de contaxiarse, entre comillas, entre árboles, non? De asociarse pois a árbores que estén preto entre sí. Entón esta red de micelio que se xera entre elas vai actuar un pouco a modo de banco común para ambas as dúas árbores. E mesmo poñámonos no caso de que unha delas pois ten carencias hídricas, está a recibir menos auga que a outra, pois a primeira árbore vai ser donante dunha cantidade de auga maior para a segunda e esta comunicación vai estar levada a través do fungo, a través das micorrizas. Do mesmo xeito, pois se unha ten unha certa carencia de nutrientes, pois a outra árbore vai ser capaz de darlle unha certa cantidade a través do fungo. Digamos que vai ser unha especie de coordinador do crecemento de árbores próximas entre sí, o que favorece de gran xeito pois a comunidade de árbores dunha rexión, da mesma especie sobre todo, ou mesmo ás veces de especies próximas entre sí, con diferentes especies que poden interactuar e complementar o seu crecemento gracias a esta red miceliar. E nada, pola miña parte iso é todo, espero que teñades algúns aspectos máis claros da bioloxía das plantas. É un mundo moi amplo que ainda hoxe en día estamos a estudiar porque non deixa de sorprendernos e de darnos novos datos sobre como funcionan. Xa sabedes que calqueira dúbida estaremos aquí pendentes un ratiño polo chat do propio vídeo. Se non tendes a disposición esta dirección este enderezo electrónico para mandarnos o que precisedes. Moitas gracias e vémonos na próxima. Ben, pois ata aquí a charla de Hugo sobre as plantas tamén sinten. Como vedes, o que intentábamos era englobar un pouquiño toda a bioloxía que hai detrás de uns organismos que adoitamos considerar inertes,
que adoitamos considerar que estarán aí quietos, que non se moven, que non perciben, que non son capaces de realizar interaccións co medio, e, sen embargo, é un mundo que se descubre pouco a pouco. Como comentaba Hugo, se tendes algunha dúbida, podedes deixárnosla agora mesmo aquí no chat. De todos os xeitos, este vídeo vai quedar, como sempre, resubido, vale o poder consultar novamente. Entonces, mentre se tendes algunha dúbida polo momento, vou vos comentar as novas actividades que temos programadas para os vindeiros días. E comezamos justamente cunha actividade que estamos a desenvolver a longo recorrido, que é un taller en aberto que estamos a desenvolver justamente os mércores. Os mércores temos un taller en aberto no que ensinamos a identificar cogumelos. Este mércores sería a terceira sesión. E continuando este ciclo de charlas, non sei se acabo de romper a transmisión, un minutiño, a ver se vai todo ben, porque confundime de botón. Creo que ten que ir todo ben agora mismo. Vale. Continuando con estas charlas, é justamente co último que acaba de comentar Hugo, comentar que o venres que ven faremos unha charla falando especificamente das micorrizas. Vou comprobar se todo está correcto, eu penso que sí, que aínda vai correctamente. Por aquí tiñamos un par de consultas. As sandías e o melón producen etileno unha vez cortados? Sábese algo das comunicacións entre os alcoholitos entre sí? Os alcoholitos entendo que son os eucaliptos. A ver, en principio, as sandías e o melón eu non teño constancia da produción de etileno, pero o que adoita ser moi interesante nos froitos é ante todo os niveles. A maioría dos froitos na súa maduración adoitan presentar uns niveles necesarios para madurar. Entonces, por exemplo, as mazás adoitan precisar niveles moi elevados de etileno para a súa maduración, e durante a súa maduración serán grandes cantidades, e outros froitos menos. De todos os xeitos, esta consulta sobre as sandías e o melón buscarémola, confirmarémola, veremos información de onde verá de onde sacala, e deixarémola justamente en baixo no chat cando teñamos a resposta en un comentario para poder que teñades. E sobre a comunicación dos eucaliptos, máis ou menos Hugo comentou justamente dous métodos de comunicación que existen agora mesmo. Un é a comunicación mediante elementos ou sustancias volátiles, que é a comunicación aérea que existen. E por último, tamén existe o que é a comunicación mediante terra, a soterrada. Nese sentido, o que si é importante é a interacción que establecen. Os eucaliptos, principalmente os que establecen co seu entorno, principalmente unha relación de alelopatía. Iso quere decir que o que fai é que, por debido ás sustancias que posúen, certas sementes, certas vegetais, non son capaces de xerminar tan ben. Estudos sobre, por exemplo, o que estábamos falando agora mesmo de herbivorismo, de como os pulgóns comen as plantas, co eucalipto eu non coñezo estudos principalmente cos componentes alelopáticos, pero justamente estudos relacionados coa parte de herbivorismo o que fan entender é que existen certos conxuntos de plantas que se poden complementar, non teñen que ser únicamente da mesma especie. Comentaba justamente Laura Varela por aquí con relación aos mércores onde se atopa a aplicación para descargar. Todos os mércores cando comezamos deixamos no chat un enlace, temos a aplicación justamente na store de Google Play. Entonces podes consultar en Google Play Mico Key Galicia e xa atopades. En máis, acabo antes buscando a eu e enviando agora mesmo polo chat, porque son dous pasiños. Dende este enlace veríades justamente o que vería ser a aplicación. Problema que agora mesmo só temos disponible para dispositivos Android.
de todos os xeitos, estos obradoiros, a parte boa que teñen é que durante o obradoiro imos explicando novos contidos de micoloxía segundo veamos as necesidades dos que estades a participar, e ademais imos facendo os pasos para que mirades como se empregaría esa clave. Nos próximos meses esperamos poder deixala tamén para dispositivos iOS, para iPhone. Poden ser as formigas receptores do etileno para combatir o pulgón. E as formigas o que fan co pulgón especificamente non serían receptores de etileno, directamente as formigas alimentanse delas. É máis, as formigas teñen a capacidade de, entre comillas, cultivalos. É dicir, son capaces de coller o pulgón dende unha planta, levála ao seu formigueiro e favorecer a súa cría, o seu crecemento. Dese xeito, as formigas si favorecen o que é o consumo dos pulgóns. O problema que, debido a que as hormigas teñen esa natureza que lles permite desenvolver o cultivo, entre moitas comillas, de pulgóns, do mismo xeito que poden ser unha solución, porque se alimentan do pulgón, poden ser tamén en certa parte unha praga, poden ser un pequeno problema. Non sei se hai algunha consulta máis. De todos os xeitos, todas as consultas que nos queden dúbida, como por exemplo o da sandía, que eu agora mesmo non teño certeza de se presenta grandes cantidades de terreno, deixarémola aquí no chat, nos comentarios do vídeo que quede resubido. Espero un minutiño máis, e se non tendes ningunha dúbida, ningunha consulta máis, pechamos e vémonos a semana que ven. Comentar tamén que isto xa comentei a semana pasada, estamos volvendo a resubir todas as charlas que tivemos nunha conferencia, un ciclo de charlas que era a outra cara do monte. Faltanos 2 ou 3 charlas por subir e todos os domingos subimos unha nova. Este domingo subiremos unha charla que é sobre Amarelante, unha cooperativa galega de Ourense que traballa moito coa castaña e con castiñeiro. Pois estad atento a cando subamos ese vídeo, será o domingo, para que o poidades consultar. Seguimos con esta dinámica e esperamos vernos en próximas sesións. Ata pronto.